Máis de 100 persoas xuntáronse esta fin de semana en Ribadeo para participar nunhas xornadas centradas na ría, nas que se organizan actividades para enxalzar a figura da fauna e a flora desta zona ou outros aspectos como a gastronomía, a economía ou a historia deste concello da Mariña Luguesa. Inicialmente ofreceronse 50 prazas para participar nestas xornadas de Ribadeo cara ao mar, pero ao final interesáronse no evento máis dun cento de persoas, co cal houbo que desdobrar as actividades, como pasou na mañá deste sábado, cando tocaba participar nun avistamento de paxaros. Lo que más podemos ver por aquí son las gaviotas, las garzas, las garcillas, pero tiene innumerables especies, que algunas están todo el año y otras son de paso. Xeorrutas, visitas guiadas a través de distintas épocas históricas da vila, degustación de produtos do mar ou afondamento na arqueoloxía subacuática son outras das propostas. A ría sempre foi estivo ao servizo, por decirlo de alguma maneira, da xente que vivía ao seu redor. Temos que seguir tendo ese servizo, pero sempre protexendo, entón temos que ir a un turismo sostible de calidade, temos que as explotacións que se fagan teñen que ser cuidadosas. Entre o público hai xente de fora, pero tamén veciños de Ribadeo. Gústame pasear por os arredores do meu pobo e era unha forma de ir con xente que che pode explicar detalles do que vas vendo. Estoy conociendo la zona, llevo poco tiempo viviendo aquí y estoy tratando de conocer la zona dentro de lo posible. Que tal está sendo a experiencia? Está siendo maravillosa. A intención destas xornadas é afondar no coñecemento desta ría para así poder mantela e coidala mellor.